Hola, Hola. hola, benvida. Bueno, agora creo que xa non temos problemas de son. É que, bueno, para a xente que nos está a ver, estivemos pola tarde aí probando, como fago sempre coa xente, e tiñamos algún problema se son, pero bueno, xa vai todo ben. Bueno, darche a benvida en primeiro lugar, e as graciñas por participar das jornadas. Moitas gracias a vos por contar con nós para estas xornadas. Bueno, para que non te coñeza, ti és Raquel Vázquez, non? És unha das persoas responsables do Museo Galego do Entroido, non? Entón, bueno, nos entendíamos que era importante pues, contar con un espazo como este de referencia, non? Para Entroido, para a nosa cultura, non? Entón, a primeira pregunta que che quería facer, se xa para ir comezando, non? É, pois, explicar un poquinho, pero, bueno, quen formades parte do Entroido, non? Do Museo Galego do Entroido, perdón. Bueno, en primeiro lugar, eu creo que a cara máis recoñecida do museo vai a ser Carlos, que é o traballador que está no museo, é un traballador que xa estaba antes de que pecharan na pandemia, entonces, bueno, é a cara que máis coñece todo o mundo. E logo estamos nós, Antía máis eu, que estamos coordinando o museo, que levamos dende finais do 2022, xestionando un Mm. pouco o espazo do museo. Porque eu a verdade que non o sei, pensaba antes, dende que, o sea, o museo como tal, dende que ano está aberto? 2016. 2016. Digamos que, bueno, que, claro, logo, pois, pouco a pouco, por foi chegando todo o día de hoxe, non? Entón, eu quería preguntarche, eso, como xurdiu, pois, a idea, non? Pois de pasar a xestionalo, porque, bueno, claro, quero dicir, é unha responsabilidade moi grande tamén, non? Entón, un pouco, pois, como xurdiu todo iso? Bueno, é unha historia un pouco divertida, porque a miña compañeira Antía deulle un ataque de ciática na súa cociña. E Mm. durante 3 días quedou no chan da súa cociña. O sea, podemos por un colchón, pero quedou no chan da súa cociña. Así que cando estás 3 días tirado no chan da tua cociña, abres un espacio astral de tempo absurdo e deu coa posibilidade de entrar ao museo. Non era algo que tuveramos planificado, xa che digo, saliu destas cousas a veces que che presenta a vida. E eu ao principio a verdade é que tiña as miñas reservas, porque ao final xestionar un museo, a máis de algo tan vencellado á cultura galega como Entroido, dábame un pouco de vertixe, porque me parecía unha responsabilidade moi grande, pero tamén é certo que a unha persona que leva 3 días tirada no chan da súa cociña non se lle dice que non, e decidimos presentar unha proposta. E a verdade é que se iba adiante, sí que é certo, xa fora da broma, non? Que tanto Antía como eu somos persoas que estamos vinculadas ao entroido e á cultura, traballamos no ámbito da educación e do ocio, entón ao final un museo non deixa de ser un espacio de ocio cultural, un espacio pedagóxico de transmisión de coñecemento, entonces tendo en conta o noso traballo, si tiña sentido, si podíamos ofertar algo con sentido. O que pasa é que como chegamos a o museo, pois sí que foi un pouco casualidade, non? Comentabas, non, que presentastes como unha proposta, porque aí entendo que nese momento, pois, quero dicir, distintas, bueno, a xente que quixera, non podería presentar nese momento unha proposta para a súa xestión, entendo. Efectivamente, a ti danche unhas pautas, o sea, dinche máis ou menos que o que teñen en mente, pois imagínate, un número de actividades ao ano ou pois, determinado traballo en redes ou cuestións así, e entonces tú explicas dentro desas pautas que o que ti farías. Dentro dun orzamento, dentro de, pois eso, explicas, faz un proxecto cultural, explícalo, como o levarías a cabo, tes que demostrar que tes unha solvencia económica, non? Para poder leválo adiante e, pois, eso despois é analizado por unha comisión de técnicos bueno, daselle a unha das propostas. E como foron un pouco, pois, eso, eses primeiro, quero dicir, supoño non que un día recibistes a nova, non, de que vos concedían ese, digamos, ao poder xestionar non, o museo, non sei como foi un pouco, recibistes a nova, non entendo, e logo xa empezastes pois ao longo dos días a incorporarse nele, ou como foi un pouquiño. Sí, claro, a ti danche máis ou menos, imagínate, danche luz verde ou confirmanche que todo está ben e a semana seguinte ti arrancas, máis ou menos.
claro. Neste caso en concreto, o museo levaba pechado 2 anos. Entón non é decir, pois, había unha equipa traballando nel e ti chegas e das Mm, o relevo, senón como se estaba parado. Entón hai uns primeiros meses un pouco de darlle vida ao museo outra vez, de entenderte coa administración, porque creo que para entender realmente o proceso de linguaxe administrativo, de todo o proceso burocrático, tes que verte un pouco dentro, non? Calquera persoa mm, que non este vinculada a este tipo de cosas non entende toda ese mundo administrativo que existe alrededor dunha figura como un museo. E logo, por outra banda, eso, como levamos 2 anos pechados, tuvimos que facer moito fincapé en que estábamos abertos e que estábamos abertos con unha estabilidade. mm. E un pouco, digamos, os primeiros pasos que destes no museo, pois dixeste, bueno, pois estamos aquí, temos que empezar xa a traballar un pouco, entendo que, bueno, trazastes como un plan ou unha serie de ideas de poder desenvolver ou actualizar no museo, non? Sí, nós tiñamos claro, o sea, para nós o eixo principal era deixar claro que o museo estaba aberto e que estaba aberto con unha estabilidade. Pode parecer unha tontería, pero nós, sobre todo nese primeiro mes, vimos que había como un recelo ou como unha falta de confianza no proxecto arredor da comunidade do Entroido. É dicir, moitos entroidos que ao millor tiñan o traxe dentro ou estaban plantexándose ter o traxe dentro do museo, pero claro, ao final dar un traxe para un espazo que está pechado é un pouco absurdo. Entón era Claro, un pouco como recuperar esa confianza, non? O sea, tiñamos moi claro que nos queríamos deixar moi claro que o museo abría e que iba a ter unha estabilidade e uns horarios e que íbamos ter pois un proxecto máis serio. Eh, e logo, noutro eixo, eh, queríamos facer actividades con nenos, tiñámoslo moi claro tamén, porque consideramos que os museos a veces están moi focalizados nos adultos e que ao final o futuro de unha tradición tan potente como Entroido son as crianzas. Entonces, claro, é labor nosa como adultos tamén como se transmiten eses ritos. Entonces, criamos que era moi importante realizar varias actividades ao longo do ano na que eles foran os protagonistas donde se pudera falar. De feito, eh, unha das primeiras actividades que tivemos fixemos unha especie de contacontos sobre a orixe do Entroido e os diferentes ciclos que hai alrededor do Entroido. E logo, por último, tamén tiñamos moi claro que queríamos facer do museo un espacio amigo. É dicir, hai moitas realidades diferentes na sociedade galega e queríamos que o museo fose un espacio o máis diverso e o máis aberto a todas esas realidades, non? Entón, por exemplo, fixemos unha guía de apoio da comunicación con pictogramas que está a disposición do museo para visitas guiadas ou xente que queira, que a medida que tú vas facendo o percorrido do museo, a visita guiada, pois tes todo referenciado con pictogramas para que axude, non? Eh, Fixemos un vídeo que está asignado en lingua de signos para que fala do ciclo do Entroido, para que eso, podamos chegar á comunidade xorda. Logo, os textos que aparecen nas paredes, ao final son textos en panéis de cores, ca letra en blanco, que para unha persona que ve ben pues, están perfectos, pero para persoas que presentan dificultades na visión poden ser un pouco engorrosos. Entonces creamos todo un sistema de códigos QR e logo tamén en físico de eses mesmos textos, pero cas suxerencias que fai a ONCE para persoas que teñen problemas de visión. E por último, locutámonos para que xente que simplemente xa non pode acceder a eles mediante a vista, pois teñan unha forma máis. Non intentamos que toda a información que hai dentro do museo poida chegar ao maior número de persoas posible. persoas, claro. E xunto con todo isto, bueno, todo isto que comentas, non? Que é moitísimo, é moi necesario, que pois sirve tamén, non? Pois para poder abrir máis os museos a xente. Quero dicir, se unha persoa, pois, por exemplo, di, bueno, eu quero ir ao museo, un pouco, pois, que vai a topar ali, nas súas salas, digamos. Cando entras, temos unha primeira sala, unha especie de hall,
donde falamos da orixe do entroido. Hai diferentes correntes académicas, entón falase así un pouco por encima delas, falase pois, do, da orixe simbólica da máscara, e despois tamén temos un mapa cos entroidos. Sí que é certo que ese mapa data de 2016, así que hoxe en día, por sorte, está desactualizado, porque hai moitísimos entroidos que se están recuperando. O ideal sería que cando isto se estabilice un pouco, porque a verdade é que hoxe todos os anos se está recuperando algún entroido, actualizalo. E logo, según entras, tes un primeiro corredor onde se fala do ciclo de entroido. Está apoiado un pouco no ciclo de Xinzo, porque é un ciclo que está como moi compartimentado en domingos, entonces é moi, non, permite ese debullar. Pero unha vez que chegas a eles, despois a partir de aí falase pues, de todas as variantes de diferentes vilas, non? Por exemplo, o primeiro do que se fala é o fareleiro, pero xa está ali referenciado pues, que si está farrapada en laza, que en algunhas zonas se tiraban cinza, non? Unha vez que rematas co ciclo do entroido, temos un pequeno corredor para falar do son, porque non se pode entender o entroido como algo en silencio, dende os propios sons que crean os traxes, porque levan desde as xóuxeres a todo tipo de tamaños de chocas, ata o son que fan fulións, todo tipo de instrumentos tradicionais, apeiros de labranza, e, aínda que non sexa o máis tradicional, hoxe por hoxe non se pode entender xa un museo, o sea, un museo, o entroido sen as charangas. É dicir, ainda que a mellor foi algo que estivo máis vinculado ao carnaval máis urbano, hoxe por hoxe a tradición muta e nese cambio de tradición na vila máis rural vai haber unha charanga tamén. Entón tamén non temos que entender. Por último, temos un pequeno espacio onde se fala da gastronomía, porque non se pode entender o entroido sen comer nin beber. O rei da gastronomía por excelencia é o porco, claro, que imos da época de matanzas, así que temos a despensa chea de produtos de porco. E logo a nivel de doces, pois, filloa, roscas, orellas e licor e viño. E logo xa, para finalizar, xa temos un corredor e unha sala central con todos os traxes. O museo conta con unhas 100 pezas de colección, das cales casi 40 son traxes propiamente ditos. E neses, quer dicir, neses traxes, algúns entendo que xa estaban, non? E outros foronse incorporando dende que estades vos. Sí, no 2023 hubo dúas incorporacións que foron os follateiros de Lobios e os farromecos de Sobradelo, e a semana pasada incorporouse o choqueiro de Vilar de Bos. Dos farromecos e dos follateiros sí que fixemos un acto, unha charla, cando se levaron ao museo para falar de todo o proceso de recuperación, porque nos parecía a oportunidade para poder falar das recuperacións a través da tradición oral, porque os dous casos se fixeran no mesmo ano e mediante o mesmo proceso, pero do choqueiro, a verdade, non fixamos ningún acto, porque facer actos en pleno entroido non nos parece que teña moito sentido. Entón, igual é algo que queda para máis adiante. Claro, pensaba eu agora, tendo unha idea así en mente de como é o museo, se en algún momento se incorporasen todos os traxes e todos os entroidos, posiblemente non entrara, non? Non sei se haberá espazo suficiente para tanto. No, ahora mismo no. Sí que é certo que ahora mismo o museo comparte a planta de abaixo con unha exposición a un escritor limián, que é Carlos Casares, que o Concello está habilitando un espazo para poder darlle o seu propio museo, que, ao final, pues, non todas as vilas teñen un escritor ao que se dedicaron as letras, non? E un motivo de orgullo. Entón, cando esa planta pasa a ser do museo, pois, bueno, ganamos aí un pouco de espazo, pero, bueno, ainda así a todo non sei se collería todo Non, eso, a e que verdade que non. Galicia ten moita diversidade. Claro, non sei, e se xa que se empezas a incorporar xa das 4 provincias, digamos, hai moitísimo e cada ano van xurdindo entroidos novos, non? E un pouco, quería preguntarche tamén, pois, incorporaste vos no 2022, xa pasou todo o 2023, estamos no 2024, entón, coñecer un poquinho, pois, as actividades que desenvolvestes ao longo do 2023, non? Tivemos, bueno, a nivel de redes,
Quixemos facer publicacións para dar a coñecer diferentes entroidos. Evidentemente, nin de lonxe falamos de todos, este é un proceso que vai lento, preferimos que vaya lento e facelo ben que por intentar abarcar máis que quede todo un pouco revolto. Decidimos, o sea, fomos falando con diferentes entroidos de Galicia para dar a coñecer en 3 entradas diferentes, pois unha para falar da orixe do seu entroido, do seu ciclo e da súa personaxe. Hai moitos entroidos que teñen varias personaxes, entón o mellor, pois, falase da máis referencial e logo matizanse as outras. É moi complexo poder chegar a todas, vale? Pois, claro. E logo a nivel de xa físico no museo, pois fixemos 12 actividades, creo. A verdade que non as teño contadas, pero creo que eran sobre 12. Estamos agora, por exemplo, ca segunda edición do concurso de fotografía, fixemos a primeira xa ano pasado, tivemos unha charla con Seixas, que, bueno, creo que é bastante coñecido na comunidade do Entroido, entonces viu coa súa exposición de máscaras, estuvo falando un pouco dos procesos artesanais para leválas todas a cabo, que é moi interesante porque, ao final, bueno, o Entroido é unha tradición que se adapta, non? Entonces dá pé a falar dos materiais que se usaban antes, os materiais que se usan agora. Tivemos unha charla ca Asociación da Pantalla de Xinzo sobre pasado, presente e futuro das pantallas, non? Nun entroido tan masificado como pode ser o de Xinzo, pois eses pequenos interrogantes ou eses pequenos problemas que pode presentar para a pervivencia do traxe, non? Que máis? Fixemos unha charla con Orgullo Galego para falar do impacto das novas tecnoloxías, tanto a nivel positivo como negativo, nos entroidos. Bueno, fixemos pequenas actividades. Tamén fixemos 3 actividades para nenos. Fixemos eso, pequenas actividades tanto con entroidos como con persoas que ao final están vinculadas ao entroido, aínda que non formen parte dun especificamente. Comentabas aí do concurso de fotografía, entón, para xente que nos está a ver ou que nos vai ver a partir de mañá fora do directo, non? Nos explicar un pouco rapidamente, bueno, como é, e sobre todo eso, porque parte no tema do entroido, outro dos booms que hai dentro del tamén é o tema da fotografía, vemos a parte en redes cada vez máis contas que divulgan sobre entroido, sobre as figuras e tal, entón este é un concurso, non? Entón, pois, bueno, explicar un pouquiño de que vai, bueno, iba a decir en que consiste, pero en que consiste eso. Vale, o único requerimento, bueno, cada persoa pode participar hasta con máximo de 3 fotografías, non valen fotografías modificadas ou editadas, o sea, si se aceptan pequenos arranxos de luz, pero non valen composicións, nin cousas raras, nin que teñan filtros, é dicir, fotografía. Foto natural. Claro, ten que ser do entroido. Do entroido rural. Entroido rural non quere dicir que non valgan fotografías dos merdeiros de Vigo, senón que falamos do rito. Non nos valen fotos de carnaval, senón nós o que queremos é o rito. Calquera fase do rito, ben, pois, vestíndose, a confección do traxe, o propio rito en sí mismo, non ten que ser só o traxe, tamén as comparsas que se crean, testamentos de burro, é dicir, todo vinculado co mundo do entroido, pero do entroido, non do carnaval. Nada, teñen que mandalas ao correo do museo e se que teñen calquera dúbida, no cartel hai un código QR onde teñen todas as normas que hai. E tamén, bueno, eso, pois por unha parte animar a xente, non, a que participe do concurso, non? E tamén é unha pregunta que me viña en mente xa, bueno, xa de hai anos, pero tamén o ano pasado, xusto cando fora ali a charla en agosto e tamén estes días, non? É si pensas, non, que o museo que se podería traballar para que fose digamos, o gran museo do entroido de Galiza, o gran espazo de referencia, non? Que fose, digamos, bueno, que xa en parte xa o é, non? Pero quero dicir un espazo incluso moito con moitas máis figuras, que fose unha referencia incluso tamén pois a nivel internacional, e donde
o que é o Entroido pivotase sobre el, non? Pois igual que temos o Museo Galego do Entroido, por exemplo, moitísimos museos etnográficos, porque é, pois eso, que non, que o Museo Galego do Entroido que xestionades, pois ese gran espazo, digamos, de referencia, que en parte xa o é realmente, non? Pero que se poida, pois, incluso avanzar, pois, para acadar máis cousas con el, non? A ver, claro, eu creo que sí que é necesario, porque además eu creo que o Entroido é a celebración transversal a Galicia a nivel de sociedade, entón eu creo que sí que se merece un espacio que este á altura dese sentimento a nivel social. Eh, a nivel administrativo, co movimento de todo que houve este último mes, co tema de declarar o Entroido BIC, Mm. debería haber un acompañamento, non? É dicir, se ti vas a promover que os entroidos sean BIC, ten que haber un acompañamento que faga que o museo dé un pulo e poida pois, moverse a ese mismo nivel. Tanto pois, a nivel orzamentario como a nivel de dotación, de axudas. É dicir, eu creo que sería moi interesante pois, levar as novas tecnoloxías ao museo, como eu adoece un pouco delas, paneles interactivos, non sei, creo que o sea, non só se pode tirar por facer o Entroido BIC, sino que o museo ten que acompañar. Eu creo que sí que se vai a facer, porque eu creo que ahora mismo o Entroido a nivel social está nun punto álxido, creo que está nunha fase de recoñecemento social moi grande, que ten as súas cousas boas, ten as súas cousas malas, non? Pero que a nivel social, incluso en vilas onde tradicionalmente non había entroido ou perderon, ou estaba moi desligado aí, está tendo toda esa importancia, non? Que podía ter mellor hai 200 anos. Entón, eu creo que se a sociedade camiña cara ali, o museo vai camiñar para ali, porque tamén eu creo que a xente o vai acabar reclamando, entre comillas, é dicir, vai un pouco forzar a administración a que se teña que lle dar esa importancia ao museo. Claro, ademais, eh, falábamos, ademais nesa charla, non, cando era o tema do Entroido das novas tecnoloxías, falábamos que neste mundo Entroido, onde a xente cada vez, bueno, pois participa máis eles, no que tamén é, digamos, ten xa un componente de evento do turístico con que repercute positivamente non nos lugares onde se celebra, pois que todo eso vai acompañado non dunha, digamos, divulgación e coñecemento pois para a sociedade para que poida ter maiores elementos de coñecemento. E eu creo que aí eso, claro, o museo cumpre un papel fundamental, non? Porque xa non é só visitar un museo, senón que te poda chegar eso, pois cando vas coñecer ali, por exemplo, pois o Merdeiro de Vigo, ainda que logo tens que coñecelo en persoa, non? Pero tamén pode axudar pois para entender un pouco máis o que é, o que significa, o esforzo que hai detrás, non? Eu creo que é algo importante, non? Que quero dicir que con todo este boom que hai, e o que diste esa declaración de ben de interese cultural que serva tamén pois para potenciar espazos, non? Que teñen que servir para xerar tamén eso, pois, divulgación e coñecemento na sociedade, non? Claro, sí, dende logo, porque vamos a ver, se ti simplemente deixas que o Entroido pues, teña unha expansión onde simplemente hai un proceso de auxe, todo o mundo quere participar do Entroido, pero non estamos informados sobre o Entroido, o que estáse perdendo o rito. O que estáse, Claro, a xente ao final vai a unha especie de obra de teatro na que pasan cousas, pero non entende o porqué das cousas. Entonces, para claro. nós poder preservar o Entroido, o que temos é que poder blindar, entre comiñas, pues todo ese carácter de rito, o porqué das cousas, o significado, poder polo no lugar que se merece e tratalo co respeto que se merece. Nesa liña, nos, como antes no museo só había os traxes per se, e se non tiñas reservado unha visita guiada, tampouco había panéis que te explicaran cada traxe, porque é moi complexo a cantidad de traxes que hai, facer un panel para cada un. O que fixemos foi instalar unha serie de códigos QR para cada traxe, donde se verte toda esa información que nos vertimos nas redes sociais, pero que tes ali para Mm. cada traxe. Entonces, cando ti estás, por exemplo, diante do traxe do merdeiro, podes acceder a toda esa entrevista que nos lle fixemos aos merdeiros, onde se fala da súa orixe,
de que significaba esa confrontación mar e terra, ese Vigo rural que non é o Vigo cosmopolita que hai agora, non? Un pouco para contextualizar, porque ao final, claro, se ti vas a ver a Vigo e vas a ver un merdeiro e non sabes quen é un merdeiro, o claro, máis posible é que teñas un problema con el, porque non entendes o seu carácter, non entendes a forma que vai ter de interaccionar contigo, non? É como, se tú non sabes absolutamente nada do Entroido, porque imagínate, ves, non sei, de Málaga e non tens ningún tipo de relación co Entroido, tú ao mellor visualmente podrías sentirte confuso ante un felo e un peliqueiro, pero ni siquiera, o sea, non actúan parecido, o sea, non ibas a entender nada do que estaba pasando, porque son claro, figuras que claro, para ti, como foráneo, pódense parecer moito, pero a nivel de comportamento e de rol dentro do rito non teñen nada que ver. Entón, claro, a labor do museo ten que ser contextualizar todo ese coñecemento, para que toda esa masificación do Entroido, que xa ten a súa vertente mala, pero dentro, pues digamos, duns límites estén o máis encauzado o mellor posible, non? Digamos. claro, claro, totalmente de acordo. Eso xusto que comentabas aparte pasou no propio Vigo, non? Nos primeiros anos, porque a xente moita xente non coñecía ou nunca escoitara pois do merdeiro, e cando viña o merdeiro e che daba, pois claro, cunha berza na cabeza e che botaba un pouco de fariña por detrás, había xente que reaccionaba incluso violentamente, non? E, sin embargo, a día de hoxe xa maioritariamente unha figura moi coñecida, fixose traballo de divulgación moi bo e a xente entende xa e sabe que se ve un merdeiro, pois que vai ter aí esa confrontación con el, non? Pero claro, aí o museo precisamente non ese papel importantísimo. E logo tamén eu quería preguntarche, xa citaches antes algúns, non? Pero se colaborades ao longo do ano, non? Con outros entroidos. Falabas os follateiros e lobios, os farrumecos e sobradelo e tal. Bueno, se ao longo deste ano pasado tivestes tamén pois a posibilidade de colaborar con outros. Claro, si nós estivemos en contacto con moitos entroidos, xa che digo, porque pues todas esas entrevistas, todas esas conversacións que hubo para o tema das redes sociais. Logo a maiores, con algúns, fixemos actividades en físico no museo, por exemplo. Fixemos a charla ca Asociación da Pantalla de Xinzo, porque, bueno, parecíanos como un pouco simbólico que a primeira actividade do museo estando en Xinzo fose co Entroido de Xinzo, además un pouco tamén como para reafirmarnos de que para que Claro, a xente da propia vila soubera como se volvía a estar aberto, non? Fixemos o dos follateiros, fixemos o dos farrumecos, fixemos unha máis, o pasa que ahora mesmo non me lembro. Pero bueno, estivemos en contacto sí, con moitos entroidos ao longo deso. Algúns, por exemplo, temos pendiente ir a Riós, porque hai ali un señor que ten máis de 90 anos, que consideran que é unha enciclopedia viva, entón queríamos ir ali para poder facerlle unha entrevista e que quedara eso como nun arquivo sonoro. É dicir, nós imos tendo, a veces, como que non se ve, pero bueno, o museo por detrás, como que intenta tecer todos eses lazos, porque ao claro, final o entroido son as vilas, non é o museo. Entonces, nós de alguma forma temos como que aprender a trascender das nosas paredes para poder estar donde está o Entroido, que é en todas esas vilas de Galicia. E ao claro, mesmo tempo ter esa relación como de confianza, por decirlo de alguna forma, de forma que se un Entroido organiza algo na súa vila, se sinta que a confianza é suficiente de poder decírnoslo a nós para que nós o poidamos axudar pois, a difundir ou a participar de alguna maneira, non? Como claro. Sí. esa relación de simbiosis, digamos. E o museo, sí que te quería preguntar se está aberto, bueno, todo o ano, non? Ou sobre todo no período de entroido, que imagino que agora, claro, estas semanas todas xa é cando teredes un boom de visitas, entendo, non? Sí, o museo abre todo o ano. Pechamos 15 días en marzo do ano pasado, sobre todo tendes a pechar 15 días cando remata o Entroido un pouco para poñer todo en orde e un pouco tamén descansar, porque claro, este mes e o mes anterior é o momento onde todo o mundo ven o Entroido, é dicir, temos moitísimas visitas de colexios que aproveitan para facer pois unidades didácticas e culminan cunha visita ao Entroido, asociacións de mulleres, asociacións de toda Galicia, asociacións que veñen desde fora, de outras zonas de España. Tamén é un momento pois, onde temos máis contacto con medios, pois,
Non sei, claro, para nós é o momento de máis traballo agora mesmo. Entonces eso, sempre abrimos todo o ano, menos eses 15 días normalmente o remataron en Entroido. Claro, agora imagino que, claro, xa en xaneiro incrementas moitísimo máis as visitas, non? Claro, sí, o sea, nestes 2 meses igual podes ter o mismo de visitas que o resto do ano. Pero claro, que hai días Mm, que ao mellor pasan polo museo 150, 200 personas. Porque ao claro, mellor claro, venche un colexio que trae a 5 ou 6 clases e, claro, e nunha mañá xa che pasaron 100 nenos polo colexio, o sea, polo museo. claro. E cando van así dos colexios e tal, quero dicir, chamalles moito a atención ás figuras, non sei se hai algunhas que lles chama máis a atención que outras, non? Un pouco, non sei como é supoño que a percepción varía un pouco, entendo si son igual de zonas onde hai un entroido vivo, non? A zonas que non Claro. son... Si veñen de algunha zona que teñen traxe e o traxe está no museo, xa está. O sea, é Eh, o preferido, además, claro, é moi bonito porque ves como ao mellor pues, tú estás intentando facer a visita guiada como que te interrompen de no, pero vamos a falar deste, sabes? Este é o máis importante e é co que eu me sinto máis orgulloso e claro, a ver, ao final, pues, a ti tómalo ben, non? Porque ao final ves como ese sentimento, ese rito está fundando nesas crianzas, non? Que están super claro. orgullosos da traxe que hai na súa zona. De feito, incluso a veces como que xogas a que sean eles quen che expliquen o seu propio traxe, non? Sí, sí, sí. E tedes tamén, eso, pois, visitas xente de fora de Galiza, non? Pois que vai a coñecer un pouco máis sobre Entroido daqui. Sí, temos visitas de toda España e temos visitas, sobre todo no verán, de outras zonas de Europa. Que eu creo que aí hai que como que clasificalas en dúas, que son pues, xente que ven e o millor pues, pode vir de Europa, pero de alguna forma veñen de alguna zona rural que teñen algún tipo de figura semellante, entonces enseguida establecen esa conexión ou Sí, explícanche como é na súa zona, e logo hai xente que sí que ven de entornos moi urbanos que non entenden nada do que está pasando. De feito, en agosto viñeron unha parella de alemáns que, bueno, eles non sabían falar alemán, así que medio nos chapurreamos en inglés, e claro, creo que non entenderon que por que nos tirábamos solas os outros, sabes? Ou por que nos tirábamos fariña, non acabaron de entender, pero bueno. sí, sí, sí. E logo, noutra banda, que eu creo que é a mellor banda de todas, temos o caso de xente que ven, pero porque é fillo de migrante ou neto de Claro. migrante. Entonces, é moi bonito porque ves un proceso de reconexión coa cultura. Por exemplo, Mm. neste entroido neste entroido non, neste verán, veu un neno pequeno que xa é terceira xeración en Cataluña, seus avós eran de Xinzo, e eu creo que nesa semana debeu vir ao museo, sin exagerarche, 4 veces con súa avoa. Porque Oh, era un proceso de ir, de aprender sobre unha figura, e entonces a avoa estaba ali e contáballe o que ela se lembraba das pantallas, e non, había como todo un proceso de reconexión, que ao final é como moi bonito de ver ali. E de feito despois viñeron e sacaronlle fotos porque dixeron que cando fora a Barcelona iban a intentar facer ali a máscara e o traxe á pantalla. E é como moi bonito, non? Como que che queda o peito ver mm. ese proceso, non? Como esa emigración galega fai ese proceso de reconexión e que ao final garantes que hai unha crianza que sí, que está vivindo en Barcelona, pero que entende e comprende a súa cultura galega de aquí. Claro. E da xente así de fora, non? Quero dicir, porque é certo que, bueno, logo hai mascaradas por moitísimos sitios de Europa, non? Pero non sei se a primeira vez que entran, pois, si lles chama atención a riqueza que hai e a diversidade, non? E que pode, eso, pois, ter, aparte, se non me lembro, tedes, non? Pois un boteiro de Viana ou o loro Rabachón, así un pouco, non sei se lles chama moita atención. Sí, claro, porque ademais si non tes ningún tipo de vinculación con ninguna cousa que sea semellante, eh, Claro. claro, moi impactante, porque a diversidade de formas, a diversidade de materiais, a diversidade de, non, de cores, de texturas. Logo, claro, si das establecido algún tipo de vínculo lingüístico, sí que xa lle explicas, entón empezas a explicar pues, os diferentes comportamentos, que son como que a veces Mm. permite agrupar non? Nun mismo saco traxes que
por fora son moi diferentes, por mellor o rol non dentro do rito é moi semellante. E sí que lle chama moito a atención. Sí que, ao Claro, final, si non vives o Entroido visto desde fora, como alguén claro. totalmente alleo, é moi curioso, non? Iso é innegable. Sí, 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 sí. No, a mí te me pasado, pois, en colexios que llevas falar sobre Entroido e as novas tecnoloxías, e aproveito pois sempre para falarlle un pouco, mostrarlle algunhas as figuras e explicarlles, e claro, falaslle pois onde tiran formigas ou o papel do fel ou cousa así, e custalles, ao comezo custalles en plan, entender, non? Cando lle explicas todo ben, claro, entenden, non? E cando descubren, pois, que non ten pasado en moitos coles porque sae o oso en moitos sitios no Entroido e que representa todo iso, claro, é como que unha vez que entenden, din, claro, agora sí, ora entendo, gusta e tal, pero moitas veces claro, a xente custa moito pois entender certos ritos, pero claro, é normal, non? Se non teñen a quen yo explique, supoño que hai cousas pois que son máis difíciles de entender, non? Eh, Totalmente, que si descontextualizas un rito, non. O sea, é que se o rito claro, perde o seu significado, pasa a ser unha cousa, non unha obra de teatro que dices tú, bueno, podría ser isto como podría ser outra cousa calquera, non? claro, claro. E entrando xa no final, quería preguntarte tamén, un pouco, pois, eso, que vemos que non, que estamos falando, que o entroido está de moda, pois cada vez hai máis entroidos que se están a recuperar, máis xente, pois, que vai coñecer outros entroidos, como digo, é un boom, non? Entón, un pouco, pois, que lle recomendarías, que lle dirías a unha persoa, pois, que vai quere coñecer un entroido por primeira vez, non? E que vai a ir, pois, eso, a vindr a fin de semana, pois, a Laza, Xinzo, onde sexa, Viana, Manzaneda, etc. Que lle dirías? Eu recomendaría que o primeiro que ten que facer é buscar información. É dicir, hoxe en día estamos nun mundo plenamente conectados, aquí podes buscar desde un vídeo en YouTube, seguro que ese Android ten algún tipo de rede social, entón o primeiro que tens que facer é un labor de información, Mm, para saber que o que vas a atopar, para saber que comportamento vai a ter a personaxe e como tú, en consecuencia, debes actuar. Eso é o primeiro. Logo, unha vez que chegas ali, tes que ser respetuoso, non podes interromper o rito por sacar unha foto ou porque ti queiras atravesar a rúa por algún lado, tes que mm, respetar. E, dentro do respeto, se é posible, participar. Non podes ir a un rito e simplemente ser un espectador. Si dentro dese rito hai unha dinámica aberta para todo o mundo, tes que de alguna maneira buscar o teu sitio dentro desa dinámica. É dicir, mm, se tú vas a ver a caza do oso a Sande e están todos os veciños con unha foliada, bailando, conversando, socializando entre eles, entre que sale e non sale o oso, tú non podes estar nunha esquina apoiado nun árbol mirando, tens que un pouco imbuirte dese rito, non? Despois, ser cívico, respeta o entorno rural, respeta a vila, ten conta co teu lixo, ou gasta no comercio local para polo menos favorecer económicamente esa zona, se hai zonas onde non hai entroido dentro dunha propia vila, respeta o descanso dos veciños, é dicir, tampouco son cousas tan sí, raras, sí, pero son como que hai que lembralas, porque eu entendo que a emoción do entroido emocionanos a todos, pero bueno, dentro dun orde, non? claro, claro. E tamén un pouco, tamén se existen xeitos, non, de que calquera persoa, pois, digamos, poida de algún xeito colaborar co museo, non? Pois, por exemplo, non sei, con material, pois, con libros, camisolas, un pouco, eso, si hai algún, se tedes tamén algo á venda ali, non? Hoxe por hoxe non. É dicir, cas normas nas que se dixe hoxe por hoxe o museo, nin cobramos entrada, nin cobramos por facer visitas guiadas, nin temos nada á venda. Somos un Mm, servicio totalmente gratuito. É certo que isto podería cambiar no seguinte, non? Na seguinte coordinadora, pero hoxe por hoxe xogamos con estas normas. Sí que é certo que, por exemplo, houbo xente que nos regalaron libros. Pois ao mellor un autor publica un libro sobre o entroido e regálanos un exemplar. Ese tipo de cousas sí que as temos feitas. mm, Todos eses libros están a disposición no museo, temos unha pequena sala habilitada de consulta e quen veña podería consultalos. Pero eso, donacións de libros ou, por exemplo, parecenos moi interesantes
investigacións científicas, xente que fai sí, pois, traballos de fin de grado, traballos de fin de máster ou incluso teses sobre cousas relacionadas co entroido, se nos fan achegar ese coñecemento todo, pois que despois queda a disposición do público, agora mesmo é case o que queremos de algún xeito. sí, sí, sí. Me preguntan, deixan por aquí unha pregunta por Instagram, e din un pouco, pois, si dende que chegastes tamén a xente de Xinzo, pois, se achegou aínda moito máis o Entroido, sí. O museo, Sí, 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 eu creo que sí, porque xa che digo, o levar 2 anos pechado, no momento no, no que quedou claro que aberto, además quixemos como inauguralo con esa primeira actividade un pouco de petit comité para a vila, hubo moita xente que sí que se animou. Ademais, na parte de abaixo do museo está o local da Asociación da Pantalla, entonces, pois, por exemplo, cando fan o colgamento do meco, que van ali a preparar os fachóns e todo eso, como que se crea un pouco de vida entroideira arredor do edificio do claro, museo. O colgamento claro, do meco ou a salida das olas arranca desde o edificio do museo, entón, aínda que somos o museo de toda Galicia, ao final o estar en Xinzo, pois sempre hai unha pequena relación un pouco máis estreita, entre comillas, coa xente da vila, non? Porque ao final sí. Mira, xa antes de rematar, a mesma persoa pregunta si tedes algunha máscara ou traxe antigo ou son todo doacións actuais. non, agora mesmo todo o que hai son doacións máis ben actuais. Mm, Claro, cando falamos de que o museo necesita dar ese pulo, precisamente, ese é un dos camiños que ten que seguir. O museo ten que ser non só algo que se expoña, sino tamén un pouco facer de arquivo, non? Debería facer claro, unha labor de recollida, de información, de poder ter ao mellor pezas antigas perfectamente conservadas, pero bueno, para eso o museo digamos que ten que subir un pouquiño de nivel. claro. Ten que ir inda, claro, pouco a pouco, aparte moitas veces estes pasos, non? Entre que pensas, executas e todo iso, claro, teñen uns períodos de execución moi amplos, non? Claro, tampouco se pode facer o tolo, porque refírome, non ten sentido que eu agora collo unha máscara de, non sei, 1800, si despois eu non Claro, tiño un sitio onde perfectamente a poida conservar cunhas claro, condicións garantes. Entonces, claro, as cousas tamén hai que facer con consecuencia, non? claro, claro. O bueno que estaba escribindo, poñía SEO, sábado, vai estar aberto. Entendo que sí, claro. Sí, el luns e martes do Entroido tamén, normalmente imos o pecha luns e martes, pero esta semana vai toda de corrido. Vai todo. Dende este mércores ata Mm, hasta o domingo de piñata abrimos todo de corrido. mm. Pois, pola miña parte, nada máis, é un pouco así as preguntas que tiña, pois un poquinho para chegarlle a xente, non? O que é o Entroido, o sea, o que é o Museo Galego do Entroido, non? Un pouco o que facedes, e o traballo que hai detrás, entón, pois nada, animar toda a xente que se pase por Xinzo, pois a visitalo, a coñecelo, porque é un espazo moi interesante co que podedes aprender, e nada, xa digo, pola miña parte nada máis, e como digo, pois darvos as grazas tamén pois por poder participar destas xornadas porque pareceme tamén moi interesante que un espazo, non un museo de entroido pois tamén tivese oco nelas. Nada, moitas gracias a vos para invitarnos. A verdade é que as xornadas que fixestes, tanto o ano pasado como este ano, son moi interesantes, teñen unha labor divulgativa que nós creemos que é moi necesaria, máis hoxe por hoxe, e poder formar parte delas, pois, sempre é algo moi positivo. Pois nada, eso, animar a xente a que se pase por ele, nada, desexarvos sorte tamén co que veña, nada, a ver se nos podemos ver por ali polo entroido, senón. Bueno, pois moitas gracias e bo Entroido a todos. Igualmente. Chao, Chao. chao, chao.